É outono, e nalgún punto do planeta Terra hai alguén que ten a se facer no forno un bolo de pan cunha dúbida na cabeza. Que acontecería se comezamos a aumentar a temperatura? Sen límite ningún. Ben, pois de primeiras, nada demasiado interesante. Os protóns, neutróns e electróns que forman os átomos están ben unidos. Pode que o bolo se carbonice un pouco, mas a nivel atómico iso é irrelevante. Subamos un pouco máis a temperatura. Agora estamos a 160.000 graus. A cousa comeza a se poñer interesante e os electróns non fican máis arredor do núcleo. Subimos aínda máis. Pois neste punto, nin tan sequera os núcleos mesmos son quen de se manter unidos. Protóns e neutróns sepáranse. E isto é un problema. Os neutróns non son moi bons cando están sós e tenden a se desintegrar en protóns, mentres que os protóns son partículas completamente estables. Se non baixamos a temperatura do forno axiña, en cuestión de minutos quedaremos sen neutróns para formar de novo o bolo de pan. En realidade, hai outra forma de evitar que os neutróns desaparezan para sempre. Se aumentamos a temperatura do forno aínda máis por riba dos 10.000 millóns de graus, a interacción entre os protóns e outras partículas será tan forte que a formación de neutróns será posible. E esta era xusto a temperatura do universo un segundo despois do Big Bang. As colisións entre protóns e electróns tiña enerxía abondo como para producir neutróns. A súa vez, os neutróns desintegrábanse protóns, mas era un xogo máis ou menos equilibrado. O problema comezou cando, ao se expandir, a temperatura do universo baixou dos 800 millóns de graus. E as reaccións que transformaban protóns en neutróns deixaron de acontecer. Comezaba así unha carreira desesperada na que estaba en xogo a meirande parte da materia ordinaria do universo. Pois, aínda que un protón abonda para formar un átomo, o resultado é un aburrido átomo de hidróxeno. En cambio, para formar estruturas complexas, precísanse neutróns, indispensables á hora de lle dar estabilidade ao núcleo. Por exemplo, un protón e un neutrón pódense xuntar para formar un núcleo de deuterio. E precisamente co deuterio acontece algo abraiante. O tempo de vida medio dos neutróns é de 14 minutos. En 14 minutos, máis do 60% de todos os neutróns tería desaparecido. Mais se puidesen xuntar con protóns para formar núcleos atómicos de deuterio, nese caso, o resultado sería estable. A única esperanza dos neutróns, uns segundos despois do Big Bang, era atopar a beiro ao se xuntar con protóns e así formar eses núcleos de deuterio. Mais a temperatura, demasiado baixa para que os protóns producisen neutróns, seguía a ser demasiado alta como para formar deuterio. A radiación do ambiente destruía todo o intento dos neutróns por se xuntar con protóns. A situación era realmente desesperada. Do mesmo xeito que ao subirmos a temperatura, os electróns fuxían dos núcleos, os núcleos ficaban divididos e os propios protóns e neutróns se esnaquizaban, ao enfriarmos de volta o sistema, todo isto se reverte, sí, mas a taxa a que se enfría importa. É moito. Se baixásemos agora, despois deste anaco, a temperatura do noso bolo de pan, para permitir a formación de núcleos, no que levamos de vídeo, xa teríamos perdido máis da quinta parte dos neutróns. Mais todo se calmou aos 6 minutos. 6 minutos despois de que unha gran explosión lle dera comezo ao universo, a temperatura permitiu finalmente que un neutrón e un protón permanecesen unidos. E non só iso, ao se formar núcleos de deuterio,
Estes, a vez, puideron xuntarse entre sí e formar helio 4 e helio 3. E un pouco de litio e ata algo de berilio. A nucleosíntese primordial acababa de comezar. Tras 15 minutos, as cartas xa estaban repartidas e todo o que aconteceu despois foi inexorable. Porque sí, nos núcleos das estrelas, nas supernovas e demais eventos cósmicos, formaríase máis materia e novos elementos. Pero a súa contribución é insignificante comparada coa cantidade total de materia que se formou naqueles 15 primeiros minutos. Mirar a noite escura e comparar a cantidade de hidróxeno e de helio que forman o noso cosmos é confirmar, con moita certeza, que a nucleosíntese aconteceu e que moitos neutróns desapareceron para sempre por non atopar refuxio antes de se desintegrar.